A importancia deste carabel, os cravos que lle chaman en Portugal, para unha revolución. Este cravo que portaba unha muller chamada Celeste Caeiro, dela falaremos despois, pero esta fermosísima ilustración de quen é autor este home, Bueno, mestre, unha vez máis impresionando aquí ao público, Fermoso cravo. Bueno, eu o que quixen é simbolizar ou plasmar o xesto, porque en realidad foi unha circunstancia casual moi ben aproveitada, como todas as cousas máis importantes da vida, as que non se pensan, as que surden nun determinado momento e que esas fan unha pegada para sempre no sentir de todo o mundo. Así é. Ahora mesmo o cravo que entregou Celeste Caeiro a aquel primeiro militar de ali en Lisboa, pois quedou para sempre, quedou como un xesto, e ese xesto é o que nós temos que facelo todos os días, non esperar a pensar unha cousa ou facer isto, non. O que salga do corazón, poñelo e sacalo adiante. Bueno, aquí nace Sempre Abril, unha xoia de Andrómena Senlleira, hai que decilo, continente fantástico, polas ilustracións do mestre tamén, pero por orixe, publicidade de Andrómena Senlleira por outra parte. E o traballo de Rui, o fillo de Graxa Amiguinho, sí ou non? Sí, é un gran traballo, tanto de Rui como de Grasa. O de Grasa xa un traballo fantástico, maravilloso, cargado de, valga a redundancia, de paixón e de gracia, e que foi capaz de aglutinar 54 firmas diferentes, a maioría galaico-portuguesas, pero onde se incluyen tamén, pois, creo que un escritor de Extremadura, Armando, asturianos e brasileiros. O sea que estamos falando de un libro internacional, dun amplitude moi grande, onde se recollen tamén esa homenaxe aos 500 anos do nacemento de Luis Valde, o sea, de Camões, probablemente o poeta máis recoñecido da lingua portuguesa, e que é unha honra, 50 e 500 anos. Para nós editar este libro, pois claro, significa un paso moi grande adiante e significa un honor moi especial. Facendo historia. Armando vai cantar, vai axudarme tamén a cantar, e escribiches un texto en Sempre Abril. Que representa, Armando, para ti estar nesta coletánea 2024? Bueno, é unha participación con 50 e pico escritores e poetas máis, o que, bueno, pois aún o pon no seu sitio. Moi ben. Aún o pon no seu sitio. E logo, este 50 aniversario, non? Da Revolución dos Escravos, eu lembro perfectamente o día e a hora daquela revolución onde estaba en Compostela, pero logo tamén o que decías antes, o 500 anos de Camões, un dos poetas que levo no sangue, e ademais que hai que pensar que mentres Camões escribía estes poemas que deron letra a algún fado, pois Cervantes en España e Shakespeare en Inglaterra contemporáneamente no mesmo minuto estaban a escribir o mesmo. Por tanto, eu espero que dentro de 500 anos os que formamos parte deste libro pois sexamos recoñecidos dun xeito similar e que Andrómena Senlleira siga facendo libros para todos os galegos e portugueses. Pois sí, estamos todos moi contentos e, bueno, particularmente a mí faime moitísima ilusión representar a Celeste Caeiro, esa muller que, como todos sabemos, pois nada, estaba nunha tenda que non se abre porque hai a revolución, estaba facendo un ano aniversario desa tenda,
Entón dinlle, Celeste marcha para a casa, antes de marchar xunto a súa nai e a súa filla que a esperaban, pois decidiu ir a ver que pasaba ali na rúa, non? Viu ao pobo, mas pobo non tiña ningún problema, estaba en paz, Entón, bueno, ela levaba os seus cravos, os seus carabeis, porque lle dixeron, lévate algúns que total van murchar. Entón, bueno, cando a Celeste leva os cravos, resulta que lle pregunta un militar, que pasa, que é o que está a pasar? E pois hai unha revolución. Oh, mire, vostede ten un cigarro? E di, eu non fumo, mas teño un cravo, dáselle a calquer persoa. Entón, o xesto que conseguiu o mestre con esa ilustración magistral e histórica é cando ela lle entrega o cravo a ese militar, que ese militar mete na escopeta e despois ese xesto repite a multitude e aí está nacendo a revolución dos cravos e a revolución de abril. Entón, faime moitísima ilusión, pois ese acto, bueno, falamos desto porque estamos todos moi contentos de formar parte deste momento histórico. Bueno, de Celeste, e máis tamén, Marina aporta os seus poemas, que son, eu podo decir, porque eu si que os lín, que son magistrais e que son tamén de unha categoría, igual que a obra de maestro, os textos de Armando ou de calquera dos outros compañeiros de viaxe, que son, pois, bueno, magistrais. Gracias, Avelino. O sea que Marina está en nas dúas, nas tres, nas catro, non sei en cantas facetas. Participamos todos de todo, que vai ser un día moi bonito. E cantaremos o Gran do la Vila Morena. O Gran do la Vila Morena. E teremos por ali a quen? A quen teremos por ali importante? Bueno, andarán, non? Andará xente. Pero deso daremos conta, daremos conta no seu día. Bueno, dende aquí, un bico moi grande para Granza Amiguiño e a Rui por ese magnífico traballo, vale? E tamén eu quería apuntar facer unha puntillo da labor da muller como muller, xa parte de ser Celeste Caído, senón que foi unha muller a que deu o primeiro paso. É dicir, no estudio das emocións humás, que sabemos precisamente que a primeira emoción é a que dá a vida, é o que como resultado dá a primeiro suspiro dun ser cando nace, a ese mismo xesto que fixo esa muller de entregar o cravo, constituiu un efecto emocional en todo o mundo que identificou con esa ruptura, con ese novo comenzo de ruptura e comenzo ao mesmo tempo. E iso hai que telo moi presente, de que sempre detrás dun gran xesto hai sempre unha muller. Non ten por que ser moi famosa, sino simplemente muller. Pois ali estará. Se os parece, dicindo aquelo de viva a revolución dos cravos. Viva Portugal. Viva Portugal. E a Galiza. Sim, muita gente da Galiza, certamente, porque vêm... os autores também vão fazer um teatrinho e vão fazer, portanto, uma homenagem a Celeste Caieiro, que afinal foi a mulher humilde e simples que deu um nome à e que os galegos também têm um apreço muito grande por ela. Por ela, porque a mãe dela era galega. A mãe dela era galega. E por isso mesmo, a autora que vai representar Celeste Caieiro é uma senhora galega, Marina Sanches, uma grande artista, uma mulher extraordinária, com uma alma do tamanho do mundo. E ela vai, portanto, interpretar o papel da Celeste Caieiro, vai distribuir os cravos, vai entregar o cravo a um soldado que o vai pôr na espingarda, que é também autor, portanto somos todos autores. E já agora, até para quem nos escuta perceber, no dia 14 vamos ter aqui o lançamento desta coletânea Sempre Abril aqui em Portugal, mas ela depois vai ser apresentada em Pontevedra no dia 25 de Abril. Porquê o 25 de Abril, que é tão português? Porquê lá? Porque Pontevedra rejubila com o 25 de Abril. O ano passado fizeram uma festa tão grande, como eu nunca vi em Portugal. As mulheres estavam vestidas com as cores da nossa bandeira. Impressionante!